Para nós, como poden comprender, non é solamente ilusionante, para nós é un sono que levamos moito tempo detrás del. É o resultado de conversas que tuvemos co Concello desde fai moitos anos. Así recibían esta mañá dende Amenceras Pace a nova que levaban tanto tempo agardando. O vindeiro mes comezarán os traballos para converter o Centro Sur, o antigo Colexio da Once, en Pontevedra nunha residencia para esta asociación. Hoxe é un día importante, non? Por moitas razóns, en todo caso, porque xa está adxudicada unha obra que é a máis importante sociosanitaria que ten feito o Concello nos últimos tempos, que terá continuidade no futuro na terceira e na cuarta planta, porque o que estamos a falar hoxe é de poñer a disposición de Amenceras Pace pois 1.100 metros útiles de unha residencia. As obras contan cun orzamento de 1,5 millón de euros procedentes dos fondos europeos EDUSI. Acometerase o acondicionamento de 1.100 metros cadrados con capacidade para 32 prazas e zonas comúns de convivencia. Cando unha familia ten un caso de un fillo con necesidades especiales, unha das cousas que levas todos os días á cama, e iso é indispensable, é que vai a pasar con este fillo o día que nós non estemos. Esta realidade, digamos, nos va a dar unha tranquilidade inmensa, vai a solucionar un problema que todos o colectivo temos. Entón, hai unha gran espera, hai un número xa de unos 7 ou 8, digamos, con posibilidades de utilizalo inmediatamente. Tras a reforma, o edificio collerá tamén un centro sociosanitario de Kogami. Hubo que facer, unha planificación para que os accesos foran independentes, porque unha das condicións para estes establecementos sanitarios por parte da Xunta de Galicia. A previsión é que as obras da residencia de Amenceras Pace rematen en marzo do vindeiro ano e que no mes de setembro poidan entrar os primeiros residentes. Dende a asociación xa comezaron as conversas coa Consellería de Servizos Sociais para conseguir que unha decena destas prazas sexan concertadas coa Xunta.